Ola, son Jorge Mira, catedrático da Facultade de Física da Universidade de Santiago. Estou aquí para lembrarvos que o 12 de agosto temos a eclipse total de Sol, que vai ser visible ao 99% na comarca de Caldas, e hai que ter cuidado para ver ese fenómeno único na vida, que a eclipse se grave na vosa memoria e non na vosa retina, e para iso compre que teñades en conta os consellos e as indicacións que vos van dar dende a Asociación Terra Calda. Unha aperta moi forte e boa eclipse. Un eclipse de Sol é un fenómeno polo cal o Sol se oscurece en pleno día, tapado total ou parcialmente pola Lúa que pasa por diante del no seu movimento ao redor da Terra. Noutras palabras, un eclipse de Sol se produce cando a Lúa se interpón entre o Sol e a Terra. Así, a sombra da Lúa se proyecta sobre unha zona da superficie da Terra e desde esa rexión veremos o Sol tapado total ou parcialmente. Desto xa deducimos que unha persona verá un eclipse total de Sol cando a Lúa cubre totalmente o disco solar. Outra persoa que este situada a centenares de kilómetros ao norte ou ao sur dirá que ese mesmo eclipse para ela é parcial, porque o Sol está tapado parcialmente pola Lúa que se interpón diante. Ademais, temos tamén os eclipses anulares, que suceden cando o Sol e a Lúa están alineados, pero o disco da Lúa non chega a cubrir enteiramente o disco solar. Isto sucede porque ese día a Lúa está un pouco máis lonxe da Terra que no caso dun eclipse total. El 30 de agosto de 1905 tuvo lugar un eclipse total de Sol, tal como el que va a suceder dentro de unos días. La prensa lo había anunciado previamente, lo que suscitó el interés general, tanto en Galicia como en Caldas particularmente. Muchos caldenses se prepararon con cristales ahumados para poder contemplar el fenómeno natural desde los lugares en que pensaban iba a poder verse mejor. No obstante, el asunto se frustró en buena medida, pues el día apareció nublado y lluvioso, y solo se pudo contemplar el comienzo del eclipse. A última eclipse total visible dende a España peninsular tivo lugar en abril de 1912, 2 días despois do afundimento do Titanic. Logo de máis de 100 anos en eclipses na península, entre 2026, 2027 e 2028 poderemos ver 2 eclipses totais e unha eclipse anular. En Caldas, no noso pobo, veremos a eclipse de vindeiro 12 de agosto de maneira parcial, pero nunha porcentaxe de ocultación de máis do 99%. Non vos la perdades.